Bueno, un ano máis, o Anagrama de Santiago súmase as homenaxes ao autor que se recoñece nas letras galegas e, por lo tanto, hoxe dedicamos a conferencia de Carlos Casares. A verdade é que o primeiro que se nos ocurre cando pensamos na conferencia é felicitar a Real Academia Galega porque justamente este ano, igual que o ano pasado, nos pensou en autores que realmente dan muitísimo de sí, ¿no? Xente, personaxes absolutamente poliédricos que tanto son aproveitables para os adultos como son para os rapaces e rapazas nas escolas, como se poden ver dende o punto de vista de estudiosos como de creadores e, por lo tanto, é un verdadeiro placer. Bueno, pois, justamente para falarnos de Carlos Casares temos a Loli Vilavedra, moi coñecida neste foro, en todos os foros, pero, bueno, en todos os xeitos farei unha primeira presentación. É profesora titular de Literatura Galega na Universidade de Santiago, especialista en narrativa galega contemporánea. Eu, cando entrei na páxina da USC, aparecían ali justamente literatura e cine, literatura e memoria, literatura galega, narrativa. E di que, de todo xeito, da súa trayectoria investigadora, falan as publicacións. É dicir, non vamos a decir en que está investigando, sino que vamos a decir máis ou menos que ten publicado, non? Entre as súas publicacións salienta a historia da literatura galega, sobre narrativa galega contemporánea, a narrativa galega do fin de século, unha ollada crítica, coordinou o Dicionario de Literatura Galega en 4 tomos, que foi publicado por Galaxia, ten unha serie de estudios e escolmas sobre o relato galego, sobre diferentes autores, como Neira Vila, Rosalía de Castro, así como edición de varios epistolarios de escritores e intelectuais galegos, como o citado Neira Vilas, como Fernando del Riego, Álvaro Cunqueiro, Ricardo Carballo Galego, etc. Luli é unha destas persoas que tamén ten traballado dentro dos estudios, dentro da universidade, o teatro. Non é tanta xente que ten traducido, como é o seu caso, o que ten feito investigacións, non? Por exemplo, podemos citar unha vertente teatral, As Moscas, o concurso de teatro de Rivadavia, publicado con Ima López Silva, ou a traxedia dun personaxe e outros relatos de Pirandello, do que é traductora xunto con Cándido Pazú. Tamén a coñecemos como traductora ela. Por traduccións ao galego, como de Non se chora, de Cosa, ou Un home de diccionario, de Mofón, de Lobo Antunes tamén ten traducido, pero sobre todo eu creo que Loli é máis coñecida polas traduccións do galego ao castelano. É dicir, quen traduce a Manolo Rivas e quen traduce a Suso de Toro. Iso a mí sempre é unha cosa que é maravilla, non? Cando colles aparece a publicación do libro de Suso de Toro de Manolo Rivas e cando vas a mirar quen fai a traducción, pois fai na era. Que non sei onde saca o tempo, a verdade, non sei. Pero bueno, pero aí temos, por exemplo, Que me queres amor, O rápido carpinteiro, Era maldita alma, O héroe, os libros San Mal, O Tez de Badaladas, ou Morgún, traducimos justamente por aí. Normalmente exerce a crítica literaria nos medios oficializados e divulgativos. A Loli, os que estivestedes o ano pasado, na entrega dos premios da, bueno, no ato que se fixo, como recoñecemento dos premios da crítica, pois acordaredes que justamente se entregaban os premios da crítica a María do Cebreiro e a Manolo Rivas, e a semblanza de Manolo Rivas e da súa novela pois fixo justamente Loli Vilavedra, non? Pero fixademos, cando falamos dela como crítica literaria, a mí gustoume atopar entre a documentación algo que digo, a miña primeira reseña publiquei en Grial na época que a dirixía Carlos Casares. É dicir, que Carlos Casares chega de alguma maneira a crítica. É coautora de Carlos Casares, A semente aquecida da palabra, do Consello da Cultura Galega, e tamén é das actas do simposio Carlos Casares, da Fundación Carlos Casares. Forma parte do Consello de Redacción da revista Grial, onde dirixe justamente a sección de crítica literaria, colaborou durante anos no Diario Cultural da Radio Galega, foi directora do Anuario de Estudios Literarios Galegos entre 2002 e 2007, hizo
estou dicendo moitas cousas, porque realmente a xente que a coñecedes sabedes que ela está en moitos sitios e vais traballando moito en moitos sitios, non? Porque agora voume referir ao Consello da Cultura Galega. Teño que decir que forma parte do plenario electivo desta institución, onde coordina a sección de Lingua, Literatura e Comunicación, e que ademais foi membro da Comisión de Igualdade dentro do Consello da Cultura Galega. E ademais formou parte da Comisión Técnica para a elaboración da exposición Galicia 100, que tamén podemos ver aquí xustamente na fundación, aquela exposición que comisariaba Manolo Gago ao principio, pero na que ela participa, e tamén formou parte do comisariado da mostra 80 anos Santiago 1936, que podemos ver o verán pasado na Fundación Galega. Por lo tanto, pouco máis hai que decir. Hai que decir que hai moito traballo detrás dela, que é unha muller implicada e unha muller imprescindible dentro do que é a nosa literatura, como estudiosa, como profesora, como investigadora, como crítica, tanto nas revistas como no Consello, como nos xurados de premios literarios. E agora xa lle damos a palabra para que nos fale de Carlos Casares. En fin, que apresenta unha amiga sempre ten estes problemas, que se pasa na laudatio, despois igual creamos expectativas que se ven defraudadas, non quixera que fora así, pero Pilar, en fin, eu sei que me quere ben e, en fin, do que ela di hai que rebaixar un pouco o que pon a paixón de amiga. Ben, eu teño que agradecerle moito a Ateneo o convite, comentaba antes con Emilio e con Pilar e con Salvador, creo. Eu son moi ateneísta en xeral e moi ateneísta de Santiago en particular. Digo isto porque creo moito nos Ateneos, creo moito nos Ateneos como espazos de articulación da sociedade civil. Eu estou moi afeita a falar nos ámbitos docentes, fundamentalmente, dende universidades a colexios de primaria. Teño unha longa experiencia, ainda estive na semana pasada no IES en Santa Comba, hai un mes no IES de Negreira, porque estamos todos con Carlos Casares, bueno, aí moi implicadas e moi implicados, pero non estou tan afeita a falar en foros como este, porque non hai tantos no noso país. Creo que temos un déficit de sociedade civil articulada, consciente, e creo que os Ateneos son espacios ideais para iso, por iso me gusta moito estar aquí, porque creo moito nestes espazos, porque además, bueno, eu coñeci un pouco a pista ao Ateneo de Santiago desde hai uns anos, máis últimamente, porque lle preguntar a Pilar que leva o Twitter do Ateneo, porque estou informadísima de todo o que facedes por ese Twitter tan eficaz que tendes, non? Entón, bueno, creo que o Ateneo de Santiago ten un papel importante, está xogando un papel importante na vida cultural santiaguesa, e creo que vai ser máis importante ainda co tempo. E, por tanto, moitas grazas, de verdade, por este convite e máis que me permite ver e reencontrarme con tantas compañeiras, excompañeiras, compañeiros que están, ás veces, na facultade ao lado e non temos ocasión de darnos que vemos no Ateneo, o sea, que os Ateneos tamén valen para estas cousas. Ben, como falar de Carlos Casares sen ser excesivamente académica, non? Nun contexto como este, pero, bueno, sin perder tampouco a perspectiva de que unha traballa o que traballa e ten a formación profesional que ten, ás veces, non? Cando me pediron o título, puxenlle Carlos Casares nun país de palabras, porque ese é o título dun dos meus libros máis queridos, Un país de palabras, e porque eu creo que o noso Galicia, é un país de palabras. Eu creo que aquí a palabra, en xeral, ocupa unha posición preeminente, excesivamente preeminente, mellor. Vivimos nunha cultura hiperfilolóxica na que a lingua foi tradicionalmente o vector de identidade, o que nos diferencia como comunidade. Creo que se carga isto, empeza a mudar de alguna maneira nesta cultura, en fin, líquida na que vivimos, non? Bueno, non teño tan claro que se xa malo, ou creo que non ten por que ser malo necesariamente, pero eu creo que sí somos un país de adoradores, de adoradoras da palabra. E, desde logo, Casares é
era. E entón, pois, un pouco, por poñer o foco nese seu libro de Un país de palabras, pois, decidí poñer este título. Vou organizar un pouco a miña intervención como en dous bloques. O primeiro será un bloque máis biográfico, no que vou facer un percorrido por algúns citos da súa biografía, que eu creo que teñen que ver coa súa dedicación á palabra, que son un pouco a causa última de que Casares se convertira nese polígrafo que foi ata o final da súa vida, por outra banda, menos longa do que quixéramos. Por tanto, vou fazer un percorrido biográfico non exhaustivo, non vou contar a vida de Casares, digamos, e non vou poñer o foco en algúns aspectos que a mí me parece que tiveron que ver coa súa vocación literaria, e logo vou facer máis unha parte máis, se queren, analítica, máis profesoral, que é poñer a obra literaria e a práctica literaria de Casares en diálogo coa literatura galega do seu tempo. E esta é un pouco unha teima miña persoal, un proxecto meu, porque eu creo que Casares, e esta sería un pouco a miña hipótese de partida, un pouco a hipótese interpretativa que eu quero presentar aquí, eu creo que Casares, a ver como dicilo, foi unha personalidade tan senlleira, tan singular, que corremos o risco precisamente de illalo en exceso. Pensen, son algúns datos aos que seguramente despois volverei, pero por presentarlos así todos xuntos, para que poidan ver hasta que punto son un pouco asogallantes. Casares ingresa na Real Academia Galega con 30 e tantos anos. Isto nunha sociedade como a nosa, que eu creo que é unha sociedade, democrática, aquí non se pode acceder a determinados postos antes de unha idade, con 30 e tantos anos Casares é académico. Foi diputado no Parlamento, foi presidente do Consello da Cultura, foi director da editorial Galaxia, e todo isto antes dunha idade na que moitos acceden a estes postos, acceden á academia ou acceden á presidencia dunha institución importante. Por lo tanto, corremos o risco de ver a Casares como un tipo excepcional, unha persoa única, e a proxectar de alguma maneira tamén esta excepcionalidade na súa obra literaria. E eu quero de alguma maneira exercer un efecto compensatorio e amosar ata que punto a súa obra, sendo singular, porque o é, e eu ademais creo que Casares vai pasar a historia fundamentalmente como escritor, alén de outros méritos que ten e que tivo. Eu creo que ele foi, sobre todo, un gran escritor, e outro día decía aos meus estudantes da facultade, dentro de 20 anos, 30, cando os fillos e fillas estuden secundaria e lean Casares, acordadevos de mí e do que estou a dicir hoxe, é unha maneira como outra calqueira de intentar que os meus alumnos acorden de mí no futuro, pero estou convencida disto, estou convencida que Casares está chamado a ser un blanco amor, un destes autores de referencia de lectura indispensable. Por lo tanto, quero, de alguma maneira, traer Casares dese lugar senlleiro no que poñemos, nesa especie de atril, e traelo ao discurso, a historia da literatura galega da segunda mitad do século XX, digamos, e amosar un pouco hasta que punto a súa obra dialoga moito máis estreitamente do que a simple vista nos parece coa literatura do seu tempo. Este é un pouco o meu objetivo. Por lo tanto, empecemos un pouco con esos apuntes biográficos. Casares nace en Ourense, como saben moita xente, seguramente. Aquí vou dicir unha cosa tópica, pero que confeso que a mí me intriga, e é que Ourense é terra de grandes escritores. E eu non sei que llegan ali, si é auga das burgas, si é alimentación, si é, non sei, en fin. Si pensamos un pouco e botamos a vista atrás, pues desde Curros, pasando por Álvarez de Novoa, Otero, Risco, Blanco Amor, Vieto Iglesias, entre que empezas e non paras, non? E dices, pues algo terá Ourense, Casares é de Ourense. Casares críase nun ambiente que, cando ele o describe nun ambiente familiar, a mí lembran un pouco a unha descripción que tamén fai Cunqueiro do seu ambiente familiar, un pouco diferente, claro, Cunqueiro nace moito antes e en Mondoñedo,
Casares, bueno, nace no ano 41 en Ourense, non é o mesmo, non? Pero os dous falan da influencia que neles exercen as tertulias familiares. No caso de Cunqueiro, a rebotica do seu pai, que era boticario, e no caso de Casares, as tertulias en Xinzo, en uns tempos en que efectivamente o ocio, ou boa parte do ocio, xiraba alrededor da conversa, non? Son tempos nos que non hai televisión e haberá ou non haberá radio, ou chegarían ou non chegarían as ondas aquelas casas illadas, e polo tanto a tertulia, contar contos, sucedidos e demais, pois, como lles decía, ocupa unha parte importante do ocio. E el evoca en reiteradas ocasións a pegada que nel deixan esas tertulias. Casares queda fascinado, e entenderán despois por que digo isto, non digo como mera anécdota biográfica, sino que ten que ver cunha das súas obras, que é ilustrísima. Casares queda fascinado de novo polo estatuto eclesiástico. Esa sería a expresión. El ten un tío que abade en Beiro, nas aforas de Ourense, e co que convive moito, que pasa moito tempo, nun lugar que ademais resulta moi grato, que ten moi boas vibracións, digamos, desperta nel ese lugar. E logo ten un tío que é arcebispo da Habana, e que viña ocasionalmente de visita familiar a Galicia, e que el ten ocasión de tratar. El contou varias veces que quedou fascinado por ese tío que montaba en moto, que montaba a cabalo, que debía ser un tertuliano absolutamente engaiolador, e que ten bastante que ver, creemos neste momento, polas últimas así pescudas biográficas, que ten bastante que ver coa decisión de Casares, do Casares neno, de entrar no seminario. Pensen que Casares entra no seminario con 11 anos. Os 11 anos, bueno, non sabemos moi ben que queremos os maiores, non? El toma esa decisión e súa nai, que era máis religiosa, era unha muller religiosa, non así seu pai, que viña nunha tradición máis laica, apoia entusiásticamente esa decisión dun neno que cree que ser cura é, como seu tío obispo, arcebispo da Habana, montar en moto e acabar. Esta era un pouco a idea que él tamén contou en artigos e en varios textos, está recollida en bastantes sitios. Por lo tanto, isto ten que ver con esa, en concreto, con Ilustrísima. Ilustrísima é unha novela escrita dende un coñecemento moi fondo e moi directo do estatuto, digamos, clerical daquela. Este tío arcebispo, ademais, descubrimos recentemente, era algo que non sabíamos, que Carlos non nos contara nunca, que era fidelista. De feito, bueno, estivo con Fidel nos primeiros tempos da Revolución, e claro, empezamos tamén a pensar que este tío e que a experiencia cubana e a Revolución cubana tiveron tamén unha certa influencia ideolóxica no primeiro Casares, no Casares universitario, do que falarei un pouco despois. Pero que aí se produce unha conexión dupla, non? Por unha parte, todo o que ten esta figura, como les dicía, bueno, seguramente solemne, que falaría con acento cubano e que sería así moi seductora, e por outra parte, esa figura que ademais certamente defendería o cristianismo, bueno, un certo recendo social, non? E podo entender así millor esa súbita fascinación de Casares por a Iglesia. Por outra banda, Casares, bueno, vai manter unha certa vivencia da religiosidade durante un tempo e só unha serie de crises existenciais moi fondas e moi duras, só despois desas crises romperá dunha forma non belixerante, pero diríamos que se afastará da práctica religiosa, non? Pero a fe, a religiosidade, a vivencia religiosa, diríamos, máis que a práctica, tivo nas súas primeiras décadas de vida un peso importante e que ven de aquí, deste sermolo familiar. Este sermolo familiar proporcionalle tamén outra cousa que é a familiaridade co idioma. El ten o galego como lingua materna, isto lo dixo moitas veces, que a lingua que se falaba era o
galego e que el, bueno, pues vivía nun ambiente, en fin, plenamente galego-falante, e, polo tanto, ten unha relación coa lingua, bueno, que non teñen todos os escritores, sobre todo das seguintes xeracións, non? Aí se produce un cambio moi interesante nos escritores e escritoras galegos, porque é certo que en moitos casos perden digamos, o galego como lingua materna, gañano como lingua formal, é dicir, gañan un coñecemento académico do idioma do que carecen xeracións, obviamente, como a de Casares, non? Bueno, non é ni bo ni malo, simplemente constato na medida que isto xenera unha relación moi natural co idioma, non? Esta relación tan natural co idioma, volvo un pouco que estaba, non? A intentar vencellar os trazos biográficos coa súa obra, leva a Casares a unha aposta moi decidida, moi radical, eu diría que case obsesiva, pola comunicabilidade. El aposta dunha forma absoluta, rotunda, por escribir nunha lingua que sexa comunicable. Algúns recordarán unha imaxe que ele utilizaba moitas veces, que era a das ventás, que decía, ti podes ter unha ventá que sexa un cristal absolutamente transparente, que se está limpo, ata parece que non hai cristal, ou podes ter, como nas igrexas, unha vidreira. Unha vidreira con dibuxos, con cores, que fai unha especie de xogo lumínico e demais. Eu, a miña escrita, quero que sexa unha ventá transparente e non unha vidreira. E isto, como digo, foi para ele unha teima que ten que ver tamén co seu proxecto xornalístico, chegar a cantos máis lectores mellor. E tanto é así que a mí sempre me gusta contar unha anécdota, que é que Casares non daba moito a ler os seus textos, non circulaba moito, pero cando escribiu Deus sentado nun sillón azul, eu aí xa tiña unha certa relación con ele, pasounos o original da novela, pasounos a mí e a Enrique Monteagudo. Eu fixe unha lectura, digamos, literaria, e, bueno, comentei algunha anécdota, que por certo, tomou nota, é unha tontería, poden pensalo, pero pode parecelo. A anécdota era que o protagonista saía de misa pola mañá cedo e regresaba para almorzar, iba a misa de 7 da mañá, e isto era unha cidade que é un trasunto de Ourense, pero nunha rúa que ele escribe, vamos, a descripción coincide exactamente cos soportais de aquí, como se poderían ver desde a casa de Xemídez, desde a casa de Piñeiro, así, non? Entón, di que a muller que está desde unha ventá agardando o regreso deste home escoita os seus pasos que resoan por baixo dos soportais. E logo, noutro punto, fala dos zapatos de goma. Entón, dixe, Carlos, se leva zapatos de goma non van resoar polos soportais. Pois ten razón. E despois cambiou, fixeime e cambiou. Pero, bueno, é unha tontería que se non a chega por así, eso non lle quitaría nada a novela, son estas cousas que en fin se chaman rápido, non? Que non sai un indio con reloj de pulsera, e estas cousas. Bueno, pois a novela, efectivamente, se ti vas con zapatos de goma, a goma non resoa nas laxes dunha rúa como esta, non? Ben, eu fixen esa lectura literaria, pero recordo que o Enrique Monteagudo fixo unha lectura filolóxica, un rotulador, e recordo perfectamente o original que estaba encanutillado, un pilot, todo apuntado con palabras que lle suxería a Carlos que podían arrequentar un pouco o idioma, darle un pouco máis de cor, e recordo en concreto que lle suxería mudar sombreiro por chapéu. Non fixo ningún só cambio, ningún, non lle fixo caso a nada. E decía que, bueno, se o sei, pois non for o traballo, non? Porque se me di que ya corrixa e logo non... E non, eso de chapéu a xente non vai entender. Sombreiro, que é o que di a xente. Esta era un pouco a tema que el tiña e que eu creo que é un obxectivo, non? Decir, esa conciencia, comunicabilidade que só tes cando tuveches esa relación moi directa e moi natural co idioma, non? E és moi consciente de que é o galego natural e que é o galego espontáneo e, bueno, logo que pode haber noutros registros de elaboración. Como lles dixen, no ano 52 entra no seminario de Ourense e ali estará ata o ano 58. Ele sufre moito no seminario e esta experiencia está recollida na primeira parte dunhas súas novelas que se titula Xoguetes para un tempo prohibido. Entra de neno,
dun ambiente familiar, eu creo que cordial, e vese, metido nun ambiente moi disciplinario, moi rexo. El, en concreto, queixouse, isto dixo no escrito tamén varias veces, da persecución lingüística que eran sometidos os nenos que eran galegofalantes, pero tamén lle agradeceu moito ao seminario, e volvo a levar o dato biográfico ao rego interpretativo, a súa formación humanista e en linguas clásicas. El di que ali, efectivamente, de aí saí unha bagaxe da que outros dos compañeros seus que non pasaran por o seminario carecían e que lle valeu de moito despois. Sae do seminario, como lles dicía, bastante escaldado, bastante rebotado. Eu creo que aí se inicia xa a súa crise religiosa, aí se abre unha fenda entre Casares e a ortodoxia católica da época, e no ano 58 empezas xa a facer o bacharelato entre Xinzo e Ourense. Bueno, aí vai levar máis tempo, porque eu non sei exactamente moi ben como era a legislación educativa, pero parece que os que viñan do seminario non lle debían convalidar o mesmo, entón ten que facer máis anos de formación complementaria, digamos, antes de poder entrar na universidade. Eses anos, eu creo que a él se lle abre o mundo. Se lle abre o mundo ben dese ambiente do seminario, e, entre outras cousas, son os anos en que, por exemplo, vai coñecer en Ourense a Risco, e vai coñecer, un pouco, diríamos, o ambiente galeguista do Ourense dos finais dos 50 e primeiros 60. E eu creo que aí a él se empeza a abrir ese mundo de posibilidades que representaba a cultura galeguista daquele Ourense cultivado, erudito, que o fascina, e que, ademais, é un mundo que, de alguma maneira, o profilia, non? Teño así un pouco como o noviño, o recén chegado. Ben, despois abrese outra etapa na vida de Casares, que é a etapa dos seus estudos universitarios, santiagueses, fundamentalmente, que foi unha etapa tamén bastante pouco coñecida ata hai pouco. A Casares non lle gustaba nada falar desta etapa, e eu agora podo entender mellor por qué. Nos pensábamos que era un pouco porque non fora un estudiante moi convencional, nin tivera grandes logros académicos. Eu creo que agora ten máis que ver coas crises depresivas que ele pasou, que ele describe moi ben no seu epistolario con Ramón Piñeiro, a quen vai coñecer tamén nestes anos. Estes son uns anos fulcrais para Casares, na súa formación, na súa experiencia vital, na súa trayectoria ideolóxica. As cartas que ele intercambia con Piñeiro e que van sair publicadas polo Centro Ramón Piñeiro, se non está xa libro no prelo, non sei, eu agradezolle moito aos seus coordinadores que nos permitisen manexar esta correspondencia cando estaba ainda en fase de edición. Son fantásticas, moi ilustrativas, e a mí me gustaría que vira alguna destas cartas un psiquiatra, porque creo que se pode diagnosticar a partir desas cartas un pouco a situación anímica na que estaba Casares, que estaba efectivamente tratado, estaba tratamento e estaba medicado, porque lo conta. Eu creo que ele está pasando unha depresión provocada por unha suma de circunstancias, por unha banda a crise religiosa que arrastra despois do seminario, da experiencia do seminario. Por outra, eu creo que o desencanto brutal que debe producir a universidade, aquela universidade franquista, rancia, onde temos os máis e os seus menos con algúns profesores. Logo, creo que toda esta crise vital se agudiza un pouco cos primeiros pasos dunha vida sexual máis ou menos normal, nunha persoa nova, e que entraría en contradicción con todas as interdiccións, prohibicións e demais da Iglesia Católica. Eu creo que ele vive todo isto dunha forma bastante torturada e que se enfoca un pouco nesa crise. Ten a fortuna de que aquí encontra Ramón Piñeiro, non teño que explicar en Santiago quen foi Piñeiro, e ele di, isto escribe Casares nun momento, di, o máis importante do meu paso pola universidade foi coñecer a Ramón Piñeiro, sin ninguna dúbida. E máis, eu creo que
a vida de Casares despois da morte de Piñeiro muda. Eu creo que Casares, coa morte de Piñeiro, vendo así ahora un pouco, cando estás vivindo in media res, digamos, non estás vivindo a ter unha persoa, estás vivindo no día a día, non te decatas destas cousas. Cando esa persoa desaparece e empezas a ver un pouco a súa vida en perspectiva e empezas a ver a cronoloxía, dis, caramba, aquí pasa algo. Creo que a morte de Piñeiro a Casares o desorienta un pouco. Creo que Piñeiro trae unha guía fundamental neste período central da súa peripecia vital. Ben, por tanto, Casares chega a Santiago no ano 62, remata a carreira no ano 68. O seu expediente académico revela isto e é un expediente complicado, non o vou comentar en detalle e aproveito para facer publicidade da Universidade. Mañán a USC celebra o seu acto institucional das Letras Galegas en Fonseca, están todos e todas convidados e ali a conferencia versará sobre Casares de Compostela, sobre os seus anos universitarios. E ali creo que nos contarán con un pouco máis de detalle o que eu vou resumir brevemente. Casares, como lles digo, levan de bastantes anos a acabar a carreira. El matricúlase sistemáticamente como alumno libre, o cal era un pouco raro nese momento, non sabemos moi ben por qué. Claro, podemos ahora deducir que isto debería ter que ver seguramente coa súa situación anímica, bueno, un tipo que mellor pasaba períodos longos en casa, porque estaba baixo, e logo porque el tiña moi claro que o que quería era ler. O que quería era ler, e contan persoas que coñeceron de cerca, como a profesora Camilo Noia, que estaba efectivamente todo o que lendo e que lía cousas que eles nin coñecían, e que era que nos tiña un pouco tanto, tes que ler isto, saiu isto en francés e demais. Creo que tiña xa bastante claro o que me interesaba facer e quería que a universidade lle dera esa oportunidade. E é moi interesante cando ves o seu expediente, e ves como aqueles profesores que resultaban interesantes e seductores, pois acaban, en algún caso, alguna matrícula e como outros malamente aprobaban ou mesmo suspendía. Ben, vaille mal e entonces ten que volver para casa un par de anos porque está mal, anímicamente, e ese anos matricúlase en Oviedo, por libre, e aí, bueno, adianta un pouco máis, pero leva a carreira un pouco a tracas e a barrancas, e volve logo a acabar en Santiago por libre, no curso 67-68. Realmente, os anos máis intensos para ele son o ano 62-63 e o ano 67-68. Eses son os grandes anos de Casares en Santiago e ademais anos en que hai un ano que creo que aproba entre xuño e setembro 11 asignaturas, estaba realmente entregado ao objetivo de acabar a carreira. Por que son tan importantes estes anos? Fíxense, coñece a Piñeiro, que vai exercer un clarísimo magisterio intelectual, político, ideolóxico, afectivo con él. Eu creo que hai unha relación paterno-filial que vai moito máis alá do intelectual, que ten que ver co afectivo tamén. Son os anos en que Casares empeza a participar, e Salvador aquí me desmentirá se me equivoco, nas festas minervais. As festas minervais saben que era un certame poético e Casares, de entrada, apúntase a poesía. Participa uns anos, un ano que é de terceiro, outro ano que é de segundo, e eu creo que se decata a xiña, e non sei aí hasta que punto Piñeiro non teria algo que ver, que a él a musa poética como que non, e que o mellor que pode facer é dedicarse a narrativa. Hai que decir que Casares non ten sorte porque son anos en que nas festas de minervais están participando grandes poetas. Salvador García Bodaño, Arcadio López Casanova, claro, competir con estas voces poéticas pois non está ao alcance de calquera. Eu creo que ele, con gran inteligencia, decátase, abandona a poesía e aposta pola narrativa. Non sabemos hasta que punto isto para ele pode ser unha frustración personal ou non. Tamén é certo que nunca falou nada disto, isto sabemos nós ahora un pouco reconstruído a súa biografía. Fíxense hasta que punto 1963 é un ano importante, chega no curso 62-63, fíxense cantas cousas pasan no 63. Casares presenta as festas minervais ese ano
Ese ano é o primeiro ano que se celebra o Día das Letras Galegas, co que eso significa un pouco de revulsivo da sociedade galega. É o ano no que se funda a Fundación Pezol. Casares está en Vigo participando na fundación da Fundación Pezol, e é o ano no que sai o primeiro número da revista Real, número no que Casares xa publicara. A maiores disto, bueno, eu creo que Casares de Santiago acaba de descubrir o galeguismo, ese galeguismo que xa trae, xa ven impregnado do Ourense, de Risco e demais, e aquí, entre Piñeiro, Arcadio, Xavier Carro, bueno, pues realmente é o momento da súa conversión xa radical e absoluta ao galeguismo, e é o momento que coñece o activismo universitario. E aí, efectivamente, hai un primeiro momento de fascinación, logo ven esa especie de crise existencial que o fai marchar para Xinzo e estar un pouco afastado desta primeira liña. Hai un momento en que ele escribe a Piñeiro: voto moito menos Santiago, pasei moi ben aí, acórdome moi ben dese tempo. E todas estas cousas suceden nese ano. O sea, que eu imagino que ele quedaría un pouco, estaría un pouco nunha nube e, bueno, sería, pues, efectivamente, un subidón para ele, non? Este é o primeiro momento universitario importante de Casares, como lles digo, e o segundo é o curso 66-67 e 67-68. Aí tamén pasan moitas cousas. Me dá un pouco de pudor falar disto, porque están aquí algúns que foron protagonistas que saben moito máis que a mí, o sea, que si tal, despois, si non estou moi fina, moi precisa, me corrixen. Ese ano a famosa conferencia de Aranguren en Santiago, do profesor José Luis Aranguren, que saben que fora expulsado da súa cátedra, bueno, polo franquismo, ven a Compostela a falar o encargado de presentalo e Casares, e, bueno, o acto acaba, isto xa é bastante coñecido como, en fin, como Rosario da Aurora, como se suele decir, con Casares e compañía no calabozo. A cousa non ten maiores consecuencias, pero cuido telas. Ese ano é o ano do famoso recital do cantautor valenciano Raimon. Estamos nos albores da canción protesta. A rapazada nova vai descubrir que a canción pode ser unha maneira festiva, lúdica, de criticar o réxime, e Raimon ven a Compostela e dá un recital, bueno, que se convierte en unha especie de acto de masas, no que se publica, mira, tú non terás aí o folleto, non se nos ocurriu, publicase un folleto coas cancións de Raimon na lingua original e coas traduccións ao galego de Carlos Casares e Salvador García Bugaño. Ese folleto acaba de ser reeditado, vai no último número da revista Grial, dentro como unha separata, un pouco como asallo e como un pouco como homenaxe, non? Aqueles estudantes afoutos que se houberon plantar de cara ao réxime e facelo desta maneira artística e festiva. Por lo tanto, fíxense cantas cousas. O concerto de Aranguren, a conferencia de Aranguren, o concerto de Raimon, non sei se Aranguren se puxera a cantar o que teria pasado. E é o ano que Casares publica o seu primeiro libro de relatos, Vento Ferido. A publicación de Vento Ferido convértese nunha especie de evento compostelán. Creo que as librerías poñían o libro nos andéis, nos escaparates. Bueno, todos os seus compañeiros, en fin, están entusiasmados de ver que o seu colega pois publica. Claro, é un momento no que Carlos, a ver, está de moda, non exactamente así, no, pero un tipo de actualidade, implicado e unha especie de líder, poderíamos chamarle así, no ambientillo estudiantil. Por lo tanto, Vento Ferido, claro, é visto polos propios estudantes como unha especie de acto de resistencia tamén, non? Por lo tanto, bueno, pues aquí temos, en fin, cantas cousas pasan nestes anos universitarios e que fonda pegada deixan en Casares. A finais dos 60, vou intentar explicar un pouco porque me estou enrollando máis. Casares publica as súas primeiras obras de literatura infantil e juvenil. A Galiña Azul, do ano 68, e do ano 73 son as laranxas, máis laranxas de todas as laranxas. Bueno, aquí habería que falar un pouco
compromiso de Casares, aquí volveríamos a irnos un pouco a súa, digamos, faceta máis profesional, a aposta que Casares fai por un eido que ele estaba convencido que necesitaba desenvolvemento, que era a escrita para os máis novos, non? Ele é moi consciente que os rapaces non tenían textos para ler en galego e que hai que escribirlos. E ele implícase nesta tarefa, volverá máis adiante nos 90 a escribir para nenos a serie dos Toribbios, que podemos comentar despois se alguén quere. Do ano 71 é un matrimonio con Cristina Berg. Claro, Cristina hoxe me facía unha entrevista na radio e me comentaba a persoa que me entrevistou, bueno, que moitos mestres e mestras falan do xogo que dá Casares para falar dos rapaciños da diversidade, da diferencia, do multiculturalismo. E entón, claro, a mí se me ocurría comentar e digo, bueno, que no ano 71 casar con unha sueca na Galicia franquista tiña que ser un tanto exótico, non? É dicir, eu podo imaginar a Cristina en Ourense, ou podo imaginar a Cristina despois en Cangas, que é un dos primeiros lugares nos que se instala a educar as oposicións, e, bueno, imagino o que debía ser para Cristina, pero tamén o sorprendente que debería ser, non? Para a sociedade galega, que era muller sueca, liberal, informal e demais, non? Cando Casares aproba as oposicións no ano 74, eu creo que se pecha un primeiro ciclo vital, un primeiro ciclo profesional, e ábrese unha nova etapa na escrita, da que falaremos axiña, e tamén unha etapa na que Casares xa empezan, é dicir, eu creo que se xera unha especie de efecto bola de neve e as obrigas institucionais empezan a ir cada vez máis rápido. Fíxense, teño aquí o dato, no ano 81 é diputado no Parlamento Autonómico nas listas do PSOE, pero é que xa ingresara na Academia no ano 78. No ano 86 empeza a dirixir Galaxia. Bueno, isto xa vai a un ritmo impresionante, non? Eu creo que nesta primeira etapa, que eu describí dunha forma máis morosa e máis prolixa, hasta ese ano 74, están as grandes evidencias de Casares. Todo Casares posterior explícase, creo, por esta etapa biográfica. É o gran xermolo de toda a obra casariana. A etapa universitaria remata definitivamente no ano 80. Casares empeza no 73 a cariñar a idea de facer unha tese, chega a facer unha tesiña, empeza a reunir materiais e empeza a facer algo que sería semellante, un pouco semellante ao que hoxe chamamos no mundo universitario facer currículum. Empeza a publicar artigos, ensaios, e agora vistos en conxunto, e publicámoslos no libro que publica, no libro homenaxe da OSC, vistos en conxunto forman unha especie de capítulos do que parece que ia ser unha historia da literatura galega. Por iso, cando o que decía antes, un pouco, cando podemos ter esta perspectiva de conxunto sobre a bagaxe dunha persoa, todo colle moito máis sentido. Cando estás aí no día a día, non tes esta perspectiva. Eu creo que ele, efectivamente, estaba traballando en mente unha especie de futura historia da literatura, unha historia escrita desde un punto de vista persoal, e que empeza, efectivamente, a ir traballando con formato de artigo ou de ensaio, capítulo a capítulo, non? Eu creo que o proxecto queda definitivamente abortado no ano 80, no que ele abandona a idea de facer a tese e, ademais, di que ele non está para xogar o xogo, cito casi textualmente, de cambadelas que supón que non facer unha carreira na universidade. Eu creo que ele se decata de que algunhas persoas, de que algúns profesores que o deberían apoiar, que necesitaría o apoio destes profesores para avanzar na súa carreira académica, non ten ese apoio por distintas razóns e que, hasta aí chegamos, diríamos, ele non ten ganas de pelexar, ten xa o seu traballo no ensino secundario, el
Creo que nunca foi un profesor moi dedicado, pero sí que lle gustaba a docencia e aos seus alumnos lle gustaba Casares como profesor e, por lo tanto, creo que aí atopou unha forma de gañar a súa vida que lle resultaba gratificante e decidiu que iso lle permitía ter tempo para facer outras cousas como escribir e que non ia someterse a estes xogos, ás veces un pouco sin servís, aos que nos obriga efectivamente a xeración universitaria, non? Todos e todas temos algunha experiencia, ou moitos e moitas temos algunha experiencia nese sentido. Ben, esta sería un pouco, digamos, a primeira parte. Na segunda parte vou volver sobre algúns datos que xa comentamos, pero para lelos desde outra perspectiva, que é esta perspectiva máis historiográfica, do Casares, que eu quero que vexan plenamente inserto na historia da literatura galega do seu tempo. A mí me gusta falar do modelo autorial que representa Casares. Non é en absoluto un modelo excepcional, por iso digo, ollo con este risco de vernos Casares aí como un tipo un pouco peculiar e non, sendo como era unha persoa absolutamente especial, e creo que esta trayectoria biográfica que acabo de trazar o revela clarísimamente, ele é un escritor galego do seu tempo e, polo tanto, comparte modelos autoriais. A que me refiro con isto? Fíxense no que xa comentei, Casares empeza como poeta. Quen non empeza como poeta no seu tempo? Na literatura galega, a poesía é o xénero canónico de referencia. Sigue a selo, ainda que hai momentos en que parece que os espellismos comerciais das vendas e dos medios de comunicación e demais parece que un pouco agochan isto. A poesía, este sigue a ser un país de poetas, non? E desde logo nos anos en que Casares se inicia na escrita literaria, eu creo que non se concibe facer literatura en galego sin pensar nun primeiro momento na poesía. Por iso ele empeza como poeta, claro. Para min está clarísimo. Pero vai ser un escritor que ademais comparta algunhas actitudes con moitos escritores do seu tempo. Por exemplo, Casares é un autor de relativamente longos silencios por momentos. Quero dicir con isto, se vemos un pouco a súa obra narrativa, é certo que Casares por medio publicaba xornalismo, publicaba biografías e demais, pero non ten tantas novelas. Hai períodos longos nos que Casares non publica ninguna novela. Teño aquí a cronoloxía e podríamos comentarlo, non? É dicir, de que publica Ilustrísima en 1980, polo medio está Os mortos naquel verán no 87 e logo Deus entrado un sino azul no 96. Hai longos períodos que separan unha novela de outra. Este é un trazo dos longos silencios autoriais bastante común en autores da súa xeración, que non son autores que viviran a experiencia da presión comercial, da presión editorial, como a xeración seguinte, que pode ser a xeración de Rivas ou de Suso de Toro, que son autores, tanto Suso como Rivas, que están xa insertos nunha dinámica editorial, que os obriga de alguma maneira. Non que o teu editor tens que responder, tens que darlle material que mover e co que manter vivo e alimentado o teu público. Casares non é un autor deste modelo, como non é, insisto, prácticamente ningún da súa época. Isto nos poetas é relativamente habitual, pero non é tanto nos novelistas. Poderíamos citar exemplos se lles interesa. Casares vai vivir en primeira liña un reaxuste moi súpeto e moi radical que ten que facer o canon literario, a xerarquía literaria galega nos 80. Que acontece nos 80? Non é só que empeza a autonomía, esteamos en plena transición, que tamén. Desde o punto de vista literario sucede algo máis interesante e é que entramos na década dos 80 prácticamente descabezados. Desde finais dos 70 e primeiros 80 morren todos os grandes nomes da literatura galega de Ferreira. E cando digo todos, cito ahora de memoria, falo de Celso Emilio Ferreiro, Luis Joane, Dieste, Cunqueiro,
Fole, Blanco Amor, bueno, por suposto, Otero. Quedamos orfos, quedamos sin Petrucios, quedamos sin aquela xeración que tiña a legitimidade de ser os continuadores do galeguismo de preguerra, e quedamos un pouco pairo, pero claro, eu sempre digo que como os átomos, que tenden a expandirse, pois na cultura en xeral tamén todo se move, está en permanente reaxuste. Entón, cando hai unha xerarquía literaria ou musical ou pictórica, supoño que será mesmo, e nesa xerarquía o cume que era baleiro, producese un momento natural de subir de segunda división a primeira. Isto pasa no fútbol e pasa en todo, non? Entón, efectivamente, a literatura galega queda sin primeira división e, naturalmente, o que hai que facer é subir aos de segunda a primeira. Quen van ser os protagonistas desta suba de segunda división a primeira? Pois van ser, fundamentalmente, Casares e Méndez Ferrín, que ademais representan este modelo autorial ao que me refería de autores de Lobos Silencios, comparten xeración, comparten nova narrativa galega e demais. Casares e Ferrín, que están en primeira división, e tamén este movimento vai ser o que propicie efectivamente que autores como Suso de Toro e Rivas deixen de estar nesa categoría tan incómoda de xoves promesas da literatura galega e xa inmediatamente se conviertan nos 80, segunda mitad dos 80, xa en figuras un pouco de referencia. Este é un reaxuste moi interesante que se produce na xerarquía literaria galega, como les decía, na década dos 80. Ben, a trayectoria literaria de Casares, como lles decía, é unha trayectoria que, por unha banda, sintoniza plenamente cos proxectos narrativos do seu tempo e, por outra, mesmo, nalgún momento, permítenos velo casi como un precursor. E agora van a entender moi ben por qué, e con isto seguramente iremos xa encamiñándonos cara ao final da miña intervención e cedereilles a palabra. Cando Carlos publica Vento Ferido, estamos no devalar do que se chamou a nova narrativa galega. A nova narrativa galega é un movimento xeracional que copia prácticamente o nome dun movimento que houve un chisquiño antes en Francia que se chama Nouveau Roman francés, e o mesmo Nouveau Roman, nova narrativa, e Casares sempre foi un pouco escéptico respecto a súa ascripción á nova narrativa. Sempre dixo que, bueno, que él, en fin, que non o vía, que, bueno, que eran cousas moi distintas, que claro que cada un deles tiña o seu propio proxecto literario, certamente, pero eu creo que todos eles compartían algo, a mí me parece que isto non ten discusión, creo que todos eles compartían algo, que era a vontade de rachar radicalmente cos modelos estéticos ruralistas, realistas, tradicionais da narrativa galega. Eu creo que isto, que xa por outra banda fixera Cunqueiro, pero Cunqueiro faino de forma individual. E este, por primeira vez na posguerra galega, na narrativa, oye, non na poesía, é o primeiro proxecto grupal, é un proxecto xeracional, desa xeración que coincide en Compostela, que se coñece aquí e que va a articularse como grupo. Despois desa longa noite de pedra que foi toda a primeira década do franquismo, onde cada quen estaba no seu recuncho pensando por sobrevivir, por sair da fame, por gañar a vida, por darlle de comer aos fillos e pouco máis se podía facer. E nesos 50, esa primeira mocidade que chega a Compostela, grazas ao esforzo económico de familias moitas veces modestas, pero que valoraban a cultura, fillos de mestres, Casares era fillo de mestre, Mourullo era fillo de mestre, fillos de xente do mundo da xudicatura, da magistratura, como Ferrín. Toda esta xente que ven destas familias articula ese proxecto xeracional de romper con aquel bello modelo narrativo, realista, ruralista, tradicional e facer unha literatura, unha narrativa moderna. Debíamos poñer en hora o reloxo da narrativa galega que se quedara parado coa xeración prácticamente. Eu creo que Casares comparte este proxecto radicalmente. É certo que a súa é unha voz singular, todas o son,
E tanto é así que dentro deste proxecto da nova narrativa el publica unha novela que se titula Cambio en tres, que é unha novela daquel renegaba tanto que non deixou que se volvera a publicar en vida, só se publicou de novo despois da súa morte. Cambio en tres é do ano 69 e é unha novela extremadamente vanguardista, unha novela na que Casares incluso xoga con caligramas. Eu creo que un pouco a maneira de mostrar que, bueno, que el, se quixera ser vanguardista, podía ser máis vanguardista que ninguén, se non facía esas cousas tan extremadamente modernas, por decirlo así, como escribir, por exemplo, con iniciais, os nomes propios, en fin, estes alardes que facían outros capaces da nova narrativa, bueno, que se ele non facía iso era porque non quería, porque se ele se ponía a ser rompedor e vanguardista, podía ser máis que ninguén. Despois destas novelas, digamos, canónicas da nova narrativa, chamarle algún xeito, coas que Casares, insisto, comparte proxecto cos seus colegas de xeración, no ano 79, pode ser, son mala para as datas, e sempre ando coas chuletas e nunca encontro as cousas, publica Xoguetes para un tempo prohibido. Xoguetes para un tempo prohibido, ademais de verter aí moita experiencia biográfica, como comentamos antes, non? Toda a súa experiencia ao seminario, a descoberta de Compostela e demais. Xoguetes é unha novela, iso que chamamos un bildung roman, unha novela de educación sentimental. Son novelas que centran o argumento na vivencia da fin da adolescencia e a primeira mocidade. Ese momento de crise vital, fulcral na formación de todos os individuos, no que nos xogamos de alguma maneira o futuro, non? O que vamos a ser de maiores. Ben, non nos recatamos si vemos xoguetes de forma illada, si poñemos xoguetes a carón doutras novelas galegas da época sobre o tema, decatamos hasta que punto tamén Casares está avanzando este modelo xenérico que inza nesta etapa da narrativa galega. É dicir, toda a década dos 70 a narrativa galega publicará unha morea de novelas sobre este tema, e cito de memoria tamén algunhas, retorna tamén Arta, Adiós María de Xoana Torres, temos un pouco antes as memorias de Nuno Labrego, temos Xento lonxe de Blanco Amor, temos Dos Anxos e dos Mortos de Rei Ballesteros e temos A Nosa Cinza de Xavier Alcalá en 1980. Non é casualidade que haxa unha morea de textos que responden a un modelo xenérico como este xuntos. E eu creo, esta é a miña hipótese, que ten que ver con que a sociedade galega está a vivir un momento de transición, un momento no que está efectivamente a revisar críticamente o seu pasado o franquismo e está a diseñar un futuro incerto. Eso é o que fan as novelas de educación sentimental. Collen un adolescente, un xoven, que está nesa fase que ti estás revisando críticamente o que herdaches na tua familia, os valores que se impuxeron de alguma maneira na casa, e estás diseñando ou tentando diseñar ese futuro, bueno, que como todos os futuros é incerto. Por tanto, aí está Casares, insisto, compartindo o proxecto. Eu creo que Xoguetes para un tempo prohibido, unha novela que hai que relacionar clarísimamente con Dos Anxos e dos Mortos de Rei Ballesteros. Ben, despois Casares vai publicar no ano 79, perdón, Xoguetes era do ano 75, teño aquí a chuleta. No ano 79, Casares publica un libro que deixa todo o mundo moi sorprendido, Os Escuros Soños de Clío. Os Escuros Soños de Clío é unha colección de contos de temática histórica na que Casares xoga co apócrifo, a xogar coa verdade e coa mentira, non? E todo o mundo queda moi desconcertado, que raro isto, bueno, entón falase que si Borges, que si Cunqueiro. Sendo certo todo isto, eu creo que Casares o que fai aí é inaugurar o que vai ser logo o boom da novela histórica na narrativa galega, que empeza nos 80 e vai así en enxurrada. E aí temos desde o Triángulo Escritor na Circunferencia de Freixanes, Xaveiro Grifón no Vento Alfredo Conde, Beiramar de Martínez Zoca, todas estas son novelas do primeiro
dos primeiros 80. Un momento na que a novela histórica está de moda en Europa, porque está por unha banda Marguerite Yourcenar, con súas Memorias de Adriano, que son as máis famosas, pero con outras novelas históricas, e tamén un momento do Nome da Rosa de Eco. Entón, o xénero está de moda en Europa e o xénero ponse de moda, por decirlo así, na literatura galega, tamén por qué? Porque a narrativa galega empeza a decatarse que coa literatura pode facer algo que necesitábamos facer, que era contar a nosa propia historia. A nosa historia, como colectividade, como comunidade, fóramos cortada polo franquismo, ou non se contara, ou en moitos casos se falseara. Eu sempre conto aos meus estudantes que eu creo que non souben hasta os 20 moitos anos quen era o Rei Don García, quen fora o Rei Don García. Pouco souben os leonandinos, se algo me soaba que era unha panda pouco menos que de pirómanos que andaban por Galicia adiante solta, non? Este era o descoñecemento que teníamos a nosa historia. E entón, a narrativa galega na transición decátase de que pode paliar esta eiva, de que a narrativa pode, digamos, elaborar outra historia, unha historia ficticia, obviamente, pero que de alguma maneira compense eses déficits históricos que temos. Non me parece casualidade que Os escuros soños de Clío sexa dos 79 e que inmediatamente despois veña toda esa xurrada novela histórica galega. Eu creo que Casares teña un enorme olfato literario, unha enorme intuición que a él lle permite entender o que está a demandar a sociedade e que, efectivamente, non é que el descubra América, pero de alguma maneira, en moitos momentos, sí que é pioneiro, sí que vai ser un precursor. Do ano 1980 é Ilustrísima, xa falei de Ilustrísima, e creo que Ilustrísima, efectivamente, supón un cambio de rumbo na narrativa de Casares. Aí Casares aposta claramente pola comunicabilidade. Casares, Ilustrísima é unha novela de corte realista, non moi extensa, eu creo que aquí Casares inaugura un novo ciclo. A crítica ten falado de que as tres seguintes novelas de Casares, Ilustrísima, Os mortos daquel verán do ano 87 e Deus sentado nun sillón azul, son unha sorte de ciclo sobre a intolerancia. Efectivamente, as tres novelas falan de distintas formas de intolerancia, formulan un pouco a disyuntiva da responsabilidade do intelectual ou da responsabilidade do home cun certo poder simplemente fronte á sociedade, fronte ao propio poder, a que obriga o exercicio do poder, cales son os límites. Todos estes temas están dunha ou doutra maneira nestas tres novelas que, como les decía, a crítica propón ver un pouco xuntas, como un ciclo no que ele reflexiona sobre estes temas, que eran temas que, por outra banda, o Casares intelectual lle interesaban enormemente. Aquí, veía que estaba un pouco da pegada da influencia de Albert Camus en Casares. Ben, pois, alén disto, dicíales que Os mortos daquel verán é unha novela sobre a guerra civil. Os mortos daquel verán é do ano 87, e eu creo que unha vez máis aquí Casares pon, poderíamos dicir, unha pica en Flandes, intúe moi ben por onde van ir os tiros, e intúe moi ben todo eso que despois vai ser en algún momento calificado peyorativamente como moda literaria, que é o enorme éxito que acaba entre nós, en Galicia, tamén despois na literatura en castelán, o tema da memoria histórica, o tema da memoria da guerra, do que poderíamos falar, noutra ocasión, como foi ben, se me invitades, vello e falamos da memoria histórica na literatura. Pero, en todo caso, é unha obra que non podemos ver illada, e volvo para irse a rematar un pouco a miña hipótese. Os mortos daquel verán é unha obra que dialoga co que logo vai ser todo o ciclo da memoria histórica na literatura galega, encabezado, porque é o seu cultivador máis coñecido que Manuel Rivas, pero que vai ter, naturalmente, moitos outros cultivadores. Por lo tanto, insisto, de novo, unha obra precursora, é unha obra que dialoga estreitamente co que se está a facer, co que se vai facer
na narrativa galega do seu tempo e, por tanto, unha obra que, unha vez máis, nos obriga a ver a Casares como un autor do seu tempo e non como esa figura illada e senlleira no que corremos o risco de converter. Remato coa súa última novela. A súa última novela, como saben, publicouse postumamente, O Sol do Verán, do ano 2002, tan postumamente que Casares entregou na editorial esa mesma mañá, a mañá do seu pasamento, as probas correxidas. A novela estaba correxida, entregou un venres pola mañá na editorial Galaxia e falleceu a noite do venres para o sábado. O Sol do Verán é unha obra atípica no conxunto da obra casariana e a mí queda un pouco a intriga de pensar se esta obra é un relanzo, unha especie de oasis de felicidade que el abre, unha paréntese de felicidade que el abre mentras escribe. Estou segura que Casares foi plenamente feliz e que disfrutou moitísimo. É unha obra solar, é unha obra estival, é unha obra gozosa, escrita desde a ollada melancólica, pero dende o gozo, dende a celebración, creo, da vida. A pregunta que eu me fago, como eu dicía, é se esta obra está chamada a ser unha paréntese. Eu creo que ela escribe nun momento vital moi complexo, no que ten enormes responsabilidades institucionais, e que esa escrita lle permitía esta paréntese de solar, optimista, gozosa, celebrativa, ou se a obra, efectivamente, ia inaugurar un novo ciclo. Que teria escrito despois Casares? Esa é un pouco a dúbida que nos queda. En todo caso, o que eu constato, e xa para rematar con esta idea, unha vez máis, de ata que punto Casares estaba moi en sintonía coa cultura e coa sociedade do seu tempo, o que eu constato é que as mulleres van ocupando un protagonismo cada vez maior nas obras de Casares, especialmente nas dúas últimas. Deus sentado nun sillón azul non é só unha novela na que hai grandes personaxes femininas, é unha novela na que todo o punto de vista narrativo é unha muller, todo o punto de vista narrativo. O narrador fala, que non sabemos se é home ou muller, é unha voz que fala a través do punto de vista dunha muller. E O Sol do Verán, bueno, pois é unha novela con enormes, extraordinarias protagonistas femininas, non só o personaxe de Elena, a coprotagonista, sino incluso tamén da súa nai e de outras figuras femininas que están aí. Por lo tanto, eu creo que aquí tamén Casares funciona de ben esa especie de termómetro que tiña, de radar, de ver que efectivamente as mulleres demandaban un maior protagonismo na literatura galega, fose na propia práctica escritural ou fose, digamos, máis no espazo textual. É dicir, que a literatura tiña que dar resposta a este protagonismo cada vez maior que as mulleres tiñamos na sociedade galega. Ben, remato xa, convidándoos unha vez máis a que lle rendan, creo que a mellor homenaxe que se lle pode render aos escritores, que lelos. Moitas gracias.